Case 4 millóns de euros para rehabilitar a Casa da Cultura de Boiro. O goberno local impulsa este proxecto co que se ampliará o auditorio, a biblioteca renovarase e se dotará de espazos para a formación. O Concello de Boiro vén de presentar un ambicioso proxecto para rehabilitar de forma integral a Casa da Cultura do municipio. Para desenvolvelo recibirá unha subvención de 1,5 millóns de euros do Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible e do Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana a través do PIREP. Investimento que se sumará á achega local, xa que o proxecto ascende a 3,8 millóns de euros. Con esta reforma búscase adaptar a instalación ao século XXI. A obra máis importante que vamos a ter, pois ese auditorio que vamos a pasar a unhas 535 butacas frente ás 280 e pico que tiñamos na actualidade. Moi importante non só a capacidade, sino tamén os elementos do propio escenario, que neste momento nos víamos moi limitados para traer grandes actuacións, sobre todo de teatrais, espectáculos de moita calidade a este edificio que non cumplía o requisito mínimo para poder albergalos, non? O rexedor local destacou a rehabilitación integral do edificio e o revulsivo que se busca darlle á cultura boirense. Que este espacio volva a lucir, como lucía antiguamente, pois ser o centro cultural do noso concello, sin menospreciar naturalmente os centros sociales que temos repartidos ao longo do noso territorio. A verdade é que estamos moito contentos con este proxecto, darlle as gracias ao traballo realizado polo arquitecto municipal e todo o equipo que o acompañou para que isto sea unha realidade. O arquitecto municipal e redactor do proxecto Emilio Piña afondou no mesmo. Conta con varias claves dende a eficiencia enerxética ata a accesibilidade e o cuidado co medio. Piña afirmou que con esta reforma mírase a proxección de futuro da Casa da Cultura. Para poder ter unha proxección a 40 ou 50 anos vista para o que pode ser o desenrolo de Boiro, un espacio de biblioteca que dé resposta non só ao que entendemos como unha biblioteca tradicional, sino a resposta ao que necesita agora, principalmente a xente nova, e despois unos servicios públicos de atención ao cidadano, aos boirenses, que sean moito máis cómodos, máis prácticos, e máis na línea do que hoxe en día ten que ofrecer unha administración moderna, non? Conservarase o 40% do inmoble existente e rediseñarase un novo espazo, principalmente ocupado polo novo auditorio. Toda a parte que se conserva, se fai unha remodelación a fondo do que son os espacios de biblioteca e, e atención ao cidadán. Por decir un pouco, eu vou falar un pouco máis das características técnicas, todo o que é envolvente, a nova imaxe que vai ter o auditorio está feita con unha fachada de aluminio, 80% de aluminio reciclado, e que, por suposto, é 100% reciclable ao final da súa vida. Púxose moito cuidado os materiais interiores utilizanse madeiras con certificado inífugo. Realizouse grazas á colaboración dunha empresa de aluminios de Padrón e a outra madeireira de Santiago, e contará con butacas de deseño específico feitas en España. A Biblioteca Municipal terá tamén novos espazos. A biblioteca se completa tamén con unha zona de ludoteca pensada para nenos, para o inicio á lectura, para favorecer. Creo que unha das partes, unha parte técnica, escolleuse un mobiliario específico diseñado para nenos de Javier Mariscal, que creo que é un dos nosos diseñadores icónicos deste país. Esa parte de ludoteca e de espacio, tradicional de biblioteca se completa con unha zona específica de informática, de consulta. Os eixes do proxecto son o novo auditorio e a biblioteca, pero completaranse con diferentes salas. Con 42 asientos para poder dar formación, pequenos cursos. Habrá outra sala de usos múltiples para 12-15 personas, para reuniones, para formación, sempre pensando na versatilidade, na educación para adultos, todos os servicios que ofrece e todo o rediseño da zona de oficinas, máis pensada a que a atención ao público sea o máis práctica, dinámica e a mellor atención que se pode dar. Actualmente o edificio conta con case 1.800 metros cadrados de superficie e tras esta rehabilitación pasará a ter preto de 3.000.
O proxecto tratarase o vindeiro mércores no pleno da corporación. A partir de aí, empezar todos os trámites para empezar a licitación o antes posible deste edificio, unha vez que sea adjudicado, empezar. Unha vez se comecen as obras, hai un prazo de 12 meses para completar a reforma. O novo edificio contará con accesibilidade plena e universal dende a Avenida da Constitución, para o que se vai a crear un percorrido con zonas de sombra e descanso a modo de gran vestíbulo exterior, con pendientes inferiores ao 7% que permita conectar o inmoble coa rúa.